bueno, hai xente que me manda correos que me pregunta de que conte as cousas que parece ser que lle gusta máis escoitarme a min que o que escribo. Entón eu tampouco teño problema, nin teño problema de volver aos mesmos sitios e ir contando este sitio que xa contei fai moitísimos anos. Estamos dentro dun chozo. O chozo podríamos dicir que son refugios, cabañas de alta montaña que usaban os pastores para abrigarse, pasar a noite, cando estaban cos animais, sobre todo en zonas de alta montaña ou onde a climatología podía ser moi cambiante. A día de hoxe, que estamos a 15 de junio, fijarse, eu salín da casa de Pontevedra, fui tomar café ás 8:30 da mañá en manga cortas, cando cheguei aquí arriba había 7 grados, fijarse a enorme diferencia. Bueno, estou na Serra do Suído, sigo contando da Graña porque me cae moi ben a Graña. E dentro destes chozos, este sería un, hai moitos, e outros que desapareceron, tamén son moi comuns no norte de Portugal, ali incluso son verdaderos pueblos de chozos, xa contarei un día porque, aunque xa contei, e ademais similares a estes ou parecidos. Pero neste me parei hoxe porque non sei se vedes aí ao final unha luminiscencia nun musgo. Hai un musgo moi singular, eu non é a primeira vez que o atopo, pero que non é tampouco moi fácil de atopar, non? E ten luminiscencia, cando entras, non sei se se vai ver na cámara ou non, pero é un musgo luminiscente que cando chegas á oscuridade brilla como se foran as luces como se tuvera luz, brillo, non? Entonces, para ahora xa vou contar para os amigos e as amigas nesta zona que non sei se se aprecia no vídeo ten luminiscencia. É unha variedade de musgo, o nombre científico non o sei, pero podedes buscar e saber máis de musgo luminiscente. E é singular, e aquí eu vexo desde aquí algo espectacular, ojalá vos chegamos. Bueno, e vos deixo. Vou seguir dando unha volta polo Suído, como dicía, destes chozos hai varios grupos, algúns deles perdidos, outros de fácil acceso, outros xa máis complicado, hai que andar cachos importantes, non? Abrigo dos pastores, e bueno, e tamén abrigo dos que andamos na montaña e nos colle o mal tempo. Hasta logo.